flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha roda de irugas. Tiñas razón, Maia. As follas de carballo son como camas elásticas. Quen chegue primeiro á folla grande gaña. Ei, trampulleira! Empezaches desde máis arriba. Gañei! Oh. Ai, iso nunca o virá ata agora. Onde irán todas xuntas e tan apegadiñas? Imos a observalas. Parece que temos visitantes novos na pradería. Penso que son eirugas procesionarias do carballo. Vinas unha vez estando con meu tío. Por que non do bidueiro ou do piñeiro? Se cadra é onde viven ou é que comen follas de carballo. Xa, pois gustaríame que estas eirugas procesionarias acabasen de pasar dunha vez. Teño fame e os cogomelos están no outro lado. Eu tamén estou canso. Levo aquí unha eternidade. Hai moitísimas eirugas. Sodes un par de rosmóns. Nunca viramos unha cousa así e o único que facedes é queixarvos. Mira, aí está o final. Ai, ai, como proe, proe, proe. Ai, ai, como proe. Que lle pasa a Willy? Ai, pobre Willy. Agarda, vou te axudar eu. Non te chegues a ele. Se cadra son eses pelos os que fan que Willy se rasque. Non o toques en absoluto. Ai, como imos chegar ao outro lado? A miña bola que non pode voar. Cando era pequeno, miña avoa dábame fregas cunha flor amarela cando me proía algo, pero non lembro cal era. Pobre Willy, temos que deter esas eirugas e non queremos que a pradería inteira acabe como a ti. Temos que voar e ver onde van. Van cara a aquel carballo dali. Se as eirugas seguen adiante, dividirán a pradería en dúas e será moi perigosa. Xa sei. Teñen fame, máis nada. Ao mellor se lle lo pedimos amablemente cambiarán de dirección e sabemos onde hai outro carballo. Ola, eu son Maia e ele é o meu amigo Willy. Estades dividindo a pradería á metade e os amigos que non voan xa non poden cruzar. Agradeceríamos-vos que cambiásedes de dirección. Só tedes que ir a aquel outro carballo dali. Pero... Non! Xa está ben. Que vas facer, Maia? Agora vasme escoitar. Non! Xa que as eirugas non queren cambiar de dirección por vontade propia, ímolas axudar, pero imos necesitar axuda. Vamos, Willy. A miña idea é crear obstáculos para dirixir as eirugas cara àquela árbore dali. É un plan moi enxeñoso, mociña. Adiante, Grupo Alfa, tomade medidas. Grupo Beta, traede polas. E Grupo Z, unhas follas ben grandes. Xa, veña, vamos, vamos. Número 1 situado. Alto.
Esta vai ser a parte máis crítica. Agora temos que acabar de sinalar o camiño ata o carballo. Grazas a todos vos, as eirugas estánse dirixindo dereitiñas ao outro carballo. Operación desvío acabada. Agora hai que poñer pontes por riba dos pelos para podermos pasar todos os que non voamos. Veña, vamos, adiante. Un, dos. Agora que axudamos a todos os demais, podemos resolver xa o meu problema. Tes razón, Willy, temos que ir ver a Flip. Seguro que ele sabe con que flor curarte. Flip! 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 Ai, Maia. Pero, Willy, que che pasou? Graváronse uns pelos dunhas eirugas procesionarias. Esas eirugas procesionarias están cubertas de pelos. Protéxenos dos inimigos. Pero sei como deter esa comechón. Pétalos de caléndula. Sí, aquí están. Ai, quérote caléndula. Ai, grazas, Flip, síntome moito mellor. Pois agora imos ver se están asentadiñas no outro carballo. Ai, vale, pero vou levar isto, nunca se sabe. Adeus, Flip, grazas. Oh, non, que pasa? Ai, non teñen moi boa cara. Se estiveron dando voltas e voltas desde que as deixamos, teñen que estar esgotadas. Mira, Willy, debeu tirar unha folla ao vento. A eiruga guía debeuse perder ou confundirse e xuntouse coa última. É culpa nosa que dean voltas en círculo. Sí, e o peor é que agora non teñen quen nas guíe. Témola que atopar. Yuhu! Eiruga líder! Estás aí? Hei, señor non! Vas ter que facer algo! Estades xirando en círculos! Mira, Willy, hai un fío. Deberon tecer as eirugas. E ese fío ségueno todas. Entón, se rediriximos o fío desde a primeira, as outras seguirana e sairán do círculo. Para, puideches te mancar. Ai, tes razón, Willy. Ei, pero as eirugas non son as únicas que tecen fíos. Ai, penso que prefiro os pelos das eirugas a isto. Ni sequera vas ver a tecla dela encargo meu. O único que tes que facer é coller o fío. Fácil. Hola! Entrar na casa doutros sen que te invitasen é unha grosería. Ni sequera teño que voar para fuxir de aquí. Só teño que saltar. A miña arañeira. Ben, xa está. Vándalos, se vos dá ese collido. Sinto, tecla. É importante, necesitamos ese fío. Ei vos coller e seredes unha boa cea. Espero que as eirugas non volvan facer parvadas. Se segues esta dirección, irás dereitiño a ese carballo dali e poderás comer e descansar. Vale.
Vale. Ui, ui, ui. ¡Ey, funciona! Ai, van a prender eses vándalos. Ai, ai, as miñas costas. Sodes uns ladróns. Ei, vos, vándalos, devolvédeme o fío. Oh, ai, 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 as costas. Ai, oh, oh, ai, ai, que pasa? Ai, como proe, como... Estálle moi ben. Os pelos graváronse por culpa nosa, non podemos deixala así. Ai, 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 ai. Oh, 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 oh. Vos outra vez? Grazas, pero como vos collas tragando unha arañeira outra vez? Mira que alegres están. Podían dar as grazas, polo menos. De non ser por nós, seguirían dando voltas e voltas. Grazas. Normalmente non falamos con descoñecidos porque son malos connosco debido aos nosos pelos. Pero vos axudastesnos. Non tardaremos en volver e aprenderemos vos a xogar dando saltos. Ata logo! Un sistema moi ben ideado, moi ben, formigas. Pois sí, pero temos que dar moita volta. Acouga, Shelby, a chuvia levará todos os pelos e todo volverá á normalidade. Pois xa me tarda que chova.